sentiche o 19 de novembro de 2002? Eu sentino no 19, eu xa o sentín antes. Sentino o 15 de novembro, non? 16, cando chegan as primeiras manchas de petróleo a terra, non? O que sintes é que hai un montón de xente que se vai a quedar sen traballo, só o primeiro que pensas, non? Hai un montón de xente que vai a quedar tirada, non sabes moi ben o que vai pasar con ela. Fundamentalmente o que sintes é preocupación, non? Ante a situación de incertidumbre que se che presenta. E hoxe? Que en relación ao Prestige, que sinto hoxe? Mira, a min de toda aquela historia me quedan dúas cousas, non? Para min a máis importante foi o movimento social que se orixinou daquela, non? Eu son os que penso que sin voluntarios hoxe seguiríamos comendo chapapote de petróleo. Feito foi fundamental o movimento social. Iso é unha das cousas relevantes. E logo, nesta zona, por lo menos, un despertar da conciencia ecolóxica, un despertar no sentido de que hasta daquela pensábase que o mar, os recursos do mar eran infinitos, que o mar era efemia, que se podía mallar nela hasta non poder. Eu creo que hubo un cambio na mentalidade da xente, non? De que hai que protexer os recursos do que vives se non desapareces. A que te dedicas? Contanos máis ou menos como é un día a día, o día a día da túa vida. Eu son xerente da cofradía. A miña labor aquí é estrictamente económica e contable. O traballo día a día consiste no día a día consiste en que esta cofradía poda seguir perdurando no tempo, non? Buscar recursos, buscar medios para tomar decisións para que isto poida seguir adiante, non? Como podería ser, por exemplo, unha xornada toda típica de traballo? Unha xornada típica de traballo miña? Mira, che conto hoxe, non? Teña referencia que estou a primeiro de mes, pois hoxe preparo cotizacións para a flota, envío toda a mañá, creo, boletíns de cotización para a flota, rexistros de contratos, mecanicei partes de IT, preparei as cuotas sociais, preparei remesas bancarias, que máis fixen hoxe? Vamos ao tema Prestige, vale? Durante un momentiño grande. Que erros se cometeron, ao teu xuízo, os máis importantes na xestión daquela catástrofe? Que erros se cometeron? Eu creo que se cometeron todos os erros, non? Todos. De feito, acertos houve moi poucos, non? Pero eu penso que a referencia 10 anos despois de que ninguén estaba preparado para aquilo, nin a nivel político, nin a nivel social. A chispa que fai saltar os voluntarios prende o fin de semana ese do... Eu penso que foi entre o 15 e o 16 de novembro, 17. Unha conversación nunha biblioteca aquí de Muxía, falando con un xornalista alemán que se chama Joachim Rieger, da revista Stern, que xa había vivido a experiencia destas catástrofes antes e sabía como focalas. Sabía que había que tocar a fibra sensible, que había que tocar a xente para limpiar todo isto. Bueno, nós utilizamos todo aquilo, non? Eu, 17 e 18 de novembro, estaba mandando correos electrónicos a todas as universidades do país. Eu sei que esos correos chegaron a China, a Japón. Foi unha reacción en cadena automática. Nen esperaba aquelo, pero en ningún sentido, nin esperaba que nos chegase semejante cantidade de petróleo, nin esperaba que se nos chegase semejante cantidade de xente, non? O que me queda claro é que non había medios de ningún tipo, os medios hubo que buscalos para facer fronte a todo aquilo. Medios de que tipo? Non só medios económicos, porque aquilo había que manterlo de alguma forma, había que darle de comer a 1.600 personas ao día, 1.500, tuvemos picos diarios, de desayuno, comida e cena. Medios económicos, materiais, medios humanos.
Bueno, foi unha situación complicada, non? Vos pensar, hai que ser objetivo, non? Eu sempre fui moi crítico daquela con quen estaba ao fronte, sigo sendo, non? Pero pensar que os yanquis non foron capaces de facerlle fronte ao mesmo, os franceses igual, non foron capaces de... Non hai país no mundo que sea capaz de facerlle fronte a unha maneira negra de semejante dimensión, non? Outra cousa que metas o barco un redil, que contamines un cachiño, aí sí que inda que non seas ninguén, podes facer fronte a aquilo, pero pensade na inmensidade de todo isto, non? Feito, penso que o gran error foi alonxar o barco, non? En vez de traerlo para a costa, cercalo aí, se hubiera acabado o problema. Esa é a pregunta que te ia facer, a mensaxe, o consello, a voz que saiu da cofraría, cal foi? Dende a vosa experiencia... Daquela ninguén quería o barco entero. Ninguén o quería. Ninguén. De feito, chovían críticas. Agora falas 10 anos despois, pero daquela ninguén quería o barco. Eu, se hubiera mandado daquela, hubiera embarrancado o barco aí na cruz. Non mandaba. Pero falar non costa nada, non? Hai que verse na situación, e quen tiña responsabilidades, eu imagino que estaría acongojado, non? Sobre todo que aquella estaba chovendo. Cando falamos de erros e responsabilidades pensamos en políticos, na administración, pero eu entendo que a xente da Costa da Morte durante e despois do afundimento do Prestige xogou o seu papel tamén. Obviamente a responsabilidade non é só política, a das propias personas, non? Hubo moita xente que meteu a pata, non só que mandaba ou que tiña responsabilidades, non, se fixeron moitas atrocidades, non? Bueno, eses pagarán algún día, eu non son católico, non? Pero pagarán algún día no outro mundo, penso eu. Que tipo de cousas se fixeron? Ou se fixeron mal? Eu penso que isto me vou a reservar as cousas que se fixeron mal, que non son para contar a un medio de comunicación, pero se fixeron cousas mal. Todos fixemos cousas mal, todos. Fixemos cousas ben, fixemos cousas mal. E que neste libro de pecado que tirei a primeira pedra. Houbo quen cobrou e traballou, quen cobrou sen traballar, quen traballou sen cobrar. Houbo distintas tamén actuacións en distintas zonas, non? Que pensas un pouco disto? A ver, o que está claro é que entraron moitos cartos, vale? Eu vexo que a túa historia vai por aí, en última instancia a historia vai por aí. Entraron cartos das axudas e logo entraron cartos por temas de limpeza. Que é mellor? Pensa, que é mellor ter a un mariñeiro, están xa metendo un exemplo, cobrando unha axuda na casa, tirado todo o día barrenando sin facer nada, ou telo cobrando a axuda que corresponde por estar parado e aparte cobrando por estar limpando. Que porcentaxe de mariñeiros da Costa da Morte preferirían hoxe outro Prestige antes que se xogarse a vida no seu barco? Hai catro, por non dicir con outras palabras, hai catro tontos que queren outro Prestige. Hai catro tontos. Ainda hoxe día non temos claras as consecuencias de todo aquilo. Ainda hoxe día non temos claro de hasta que punto estivemos sometidos á contaminación, non só material, os gases que emanaban de todo aquilo, non? Se os hablase dentro de 20, 30 anos, cando empecen a estudarse as incidencias de determinadas enfermedades, se busca orixen precisamente aí, no 19 de novembro de 2002. Porque antes falabas de que sí que ferveu un pouco esa conciencia medioambiental nestes últimos anos, pero a mellor non se aprendeu o suficiente. Por que se aprendeu? De que a inmensa maioría da sociedade olvida ou esquece, se queres, moi rápido. Ese é o problema. Pero sí que hubo un despertar da conciencia da xente, non? E de máis respeto por medio, fundamentalmente.
Hoxe día se cuidan moitos, eres moito máis cuidadoso, ou se é moito máis cuidadoso co medio do que se era daquela. Completa a frase. Os voluntarios sen eles? Os voluntarios sen eles morremos. Os voluntarios son a peza fundamental nesta historia. Sin voluntarios nos comería, ou che dicir as 5 letras, a merda. Nos comería. Son fundamentais. De feito, non só axudan a limpiar, senón que axudan a difundir, a transmitir, a levantar o ánimo da xente. Os voluntarios axudan a moitas cousas, axudan a buscar máis recursos, buscan máis recursos. Pensade que, volvos a repetir, aquí era a diario 1.000, 1.100 personas, 1.200 personas, que había que darlle de comer, de cenar, desayunar, que había que darles dormir, había que equipalas, buscarlle roupa, material, había que levarlos a costa. Quen pagaba todo eso? Quen? Quen non pagaba? A miña pregunta é, quen non pagaba? Porque existe o falso, ou a falsa suposición de que todo eso viña da administración.